Xantar inauguraba hoy su 26 edición reuniendo a 70 expositores de cuatro países. Supón o punto de partida a 4 días de intensa actividade que teñen o obxectivo de promocionar internacionalmente a gastronomía galega, sin esquecer outros destinos participantes como Portugal, Venezuela ou Perú. Expourense convértese estes días no epicentro do turismo enogastronómico da Península Ibérica, reunindo 75 expositores. La recreación de un gran mercado enogastronómico con platos gallegos e internacionales es la principal novedad de este año. Esta área se complementa con tres restaurantes del estilo habitual de Xantar, que ofrecen menú cerrado compuesto por productos autóctonos de calidad, dos aulas gastronómicas, un aula de catas comentadas, un aula reservada en exclusiva para catas de productos de Hijos de Rivera Estrella Galicia y un espacio de degustación de las fiestas gastronómicas de Galicia. É un orgullo estar hoxe aquí en Ourense para inaugurar esta 26ª edición de Xantar, Salón Internacional do Turismo Gastronómico. Sin dúbida, esta é unha das citas ineludibles para profesionais da gastronomía e do turismo, pero tamén para os miles de visitantes que chegan dende todos os recunchos de Galicia, como a do resto de España e do veciño Portugal, para gozar de propostas culinarias diversas e sorprendentes. Xantar 2025 pretende convertirse además en el punto de encuentro o quedada para después de la jornada laboral, con la organización de conciertos de bandas gallegas que animen a acercarse al salón para disfrutar de la música y tomar algo o cenar allí después. Vamos, o INORDE, que é o ente autónomo da Diputación de Ourense, ter, como sempre, como desde o primeiro ano, o restaurante. Ese restaurante do Inorde que sempre levou, bueno, sempre non, que sería moito dicir, pero que frecuentemente leva os primeiros premios dentro dos salóns que se concitan en Expourense. E este ano, con sabores de outono. Sabores de outono, e para eso tuvemos que facer un esforzo. Eu creo que se fixo máis de rogar que outras veces, verdad, Rogelio, que é Carlos Parra. El horario de la feria será de 11 de la mañana hasta la 1 de la madrugada, excepto el domingo 23 de noviembre, que la feria cierra a las 6 de la tarde.